Nacho Fernández recupera a Toni McGrath. O sábado a cita Eco Fuenlabrada, que acaba de trocar de adestrador. Perséguese o primeiro triunfo como visitante. All teams in ACB play with double energy, and the new coach also give new energy for the players. They want to show themselves for new coach, and they will play with big energy, but we will be ready. La Brada, unha pista que o Obradoiro se lle dá bastante ben. Moncho cree que o partido se vai decidir no aspecto físico. É un partido que nos vai a exixir moito en do punto de vista físico, xa chego porque é un equipo moi rápido e que xenera moitísimo do seu un contra un, entonces aí vai a estar a batalla, no, no que se xamos capaces de frenar o seu ritmo e impoñelo ao noso. O equipo segue apurando as sesións de traballo para lograr o primeiro triunfo a domicilio, lonxe do Sar. Toni McGrath está plenamente recuperado. Mesmo esta tarde pasou con Alec Brown polo colexo peleteiro Obradoiro e o peleteiro teñe un convenio de colaboración para traballar coa canteira. Sobre a cita de Fuenlabrada aproveitamos para falar co base do Río Natura. We've had four very difficult games away so far, and this is a game where we think we have a chance to win, but you know, in Spanish league, the ACB, every game away is very difficult. So we know that we're playing against a good team who's playing well right now. So you know, it will be tough, but you know, we think we can win. É un partido que nos vai a exixir moito en do punto de vista físico. Xa chego porque é un equipo moi rápido e que xenera moitísimo do seu un contra un, entonces aí vai a estar a batalla, no, no que se xamos capaces de frenar o seu ritmo e impoñelo ao noso e contestar os uns contra uns ofensivos con un bo traballo, con un bo traballo defensivo. Emalia, a baixa de Triguero, Obradoiro ten unha boa oportunidade de gañar o primeiro partido a domicilio. Xogan Fuenlabrada e ali venceu nas últimas 4 temporadas. Para facelo outra vez, desde Obra piden concentración os 40 minutos de partido. Está faltando competir el partido entero, ¿no? Estamos compitiendo pues 25, 30, 35 minutos, pero no llegamos a competir todo el partido, ¿no? Y si no compite los 40 minutos en esta liga, te gana cualquiera. Para nosotros es un partido muy importante, podemos un rival directo, ¿no? A la hora de la permanencia, y tenemos que ganar como sea, tenemos que ir a ganar el primer partido fuera de casa, ¿no?